Boas. Nos meus vídeos costumo facer distinción entre falantes e utilizadores da lingua, pois pareceme pertinente na hora de deseñar políticas normalizadoras. Referindo aos primeiros, estamos a pôr o foco nas familias ou persoas instaladas no galego, como lingua principal ou até única, normalmente desde o berzo. Referindo aos segundos, estamos a ter en conta todas as persoas competentes en galego, tamén as que usan ocasionalmente por motivos diversos. Estamos, no fundo, a pôr o foco en toda a sociedade. Mas que importancia ten isto para deseñar políticas normalizadoras? Explícovolo hoxe en galego de todo o mundo. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. Considerando que sería unha anomalía que unha lingua minoritaria se tornase hexemónica nun territorio sobrepóndose á lingua estatal, é preciso asumir que a rede de falantes da lingua minoritaria precisa de outra máis ampla de utilizadores e utilizadoras á súa volta. Este, sendo un dos reptos máis complicados para a esmagadora maioría das linguas minoritarias, encóntrase relativamente ao alcance do galego, se a política lingüística estivese orientada doutra maneira. Fagamos unha comparación con cualquier outro activismo que aspira a propagarse na sociedade, por exemplo, o vegetarianismo. Seguramente o obxectivo final deste movimento será que en cada vez máis familias se transmita o hábito de non consumir produtos resultado da morte ou do maltrato animal. Mas para esa reivindicación se contaxiar a outras familias menos motivadas ideolóxicamente, a adquisición dese hábito ten de ser o máis confortável posible. Necesita da complicidade e até da admiración dos outros. Caso contrario, até sería preciso un ponto de fanatismo para manter esa práctica, cando, por exemplo, nos sentísimos criticados ao xantar coa familia ou cando nos restaurantes non encontrásemos nunca opcións veganas ou vegetarianas. Así que, para alén de militantes da causa, os partidarios desta opción tamén van precisar de sentir que á súa volta existen cada vez máis persoas aliadas e espazos vegan friendly, quer dicer, que existe cada vez máis comprensión e coñecemento da mesma, mesmo que non se secunde. Pois ben, os eventuais utilizadores da lingua son, aos galegofalantes, os restaurantes vegan friendly. Para unha crianza galegofalante, por exemplo, non será o mesmo crecer nunha sociedade que nen o é, nen acompaña quen é, cuestionando, por exemplo, cada palabra rara empregada pola crianza, a ser crianza galegofalante nunha sociedade en que, aínda sen o ser maioritariamente, se ve interesante dominar ese idioma. A obsesión por manter a fidelidade dos falantes pode converterse nunha ratoeira. Asentar o traballo normalizador en pedir lealdade lingüística á sociedade sen ofrecerlle nada en troca, sen traballar para que poda gañar algo con iso, é pouco eficaz, pois os galegofalantes acaban por esquivar a conflituosidade que lles xera mantérense fiéis á lingua, deixándoa de parte nas actividades que gozan de maior reputación ou usando un galego moito deturpado para evitar cualquier problema de falta de comprensión. Esta actitude deprecia aínda máis o prestixio da lingua e repercute negativamente na vontade de outros a adquiriren, nomeadamente as seguintes xerazóns, que detectan o pouco valor que dan á lingua os seus propios falantes. Isto non quer dicer que non haxa que aspirar a ter falantes leais, só que a mellor estrategia para conseguir iso non é convencelos a mantérense a pesar das dificultades, senón xerar para eles unha sociedade friendly, ou o que é quase o mesmo, estender na mesma os utilizadores de cualidade. Eses que, para usaren a lingua, necesitan de motivacións de outro tipo para alén do puro compromiso, como as profesionais ou as puramente comunicativas. Nós non podemos conseguir que todas e todos os galegos sexan falantes, mas podemos aspirar a que todas e todos sexan utilizadores que teñan capacidade de usar o galego. Como? Ben, sen tampouco ser fácil, é obvio que o galego conta nisto cunha vantaxe en relación ás outras variedades lingüísticas, sempre que sexa preparado para comunicar co mundo lusofalante. Esta vantaxe iría proporcionarlle o prestixio necesario para tornar atractiva a súa aprendizaxe entre os sectores da sociedade que, sen se sentiren falantes de galego, poderían ver utilidade un uso correcto do mesmo. A repercusión que isto tería sobre os propios falantes tradicionais sería enorme, pois en vez de exixirlles compromiso cunha lingua cheia de eivas, proporcionámoslles seguranza nunha lingua que ten continuidade, nunha ampla rede de utilizadores e coa cual poden proxectarse moito para alén do seu ámbito doméstico, na Galiza e fora dela. Non fago máis que atopar xente
distinta que a mesma teima camiño. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz.